¿Qué tal, Abel? ¿Cómo estamos? ¿Hacía falta madrugar tanto para instalar las luces de Nadal? Sí, hai que... Nós xa levamos dende setembro. Para dedicarse ás luces de Nadal hai que chamarse Abel ou... 4, No, eso non é necesario, pero bueno. 3, Xa, facemos un pouco de competencia ao meu tocalle de Vigo. 1. Canto tempo lle leva a hinchar unha bola? Ainda lle leva, non? Debe lle levar bastante ou que? Un par de minutos, 3. 3 minutos. Estás hinchando moitas bolas, Pois van 40 aquí. Presentamos varias propostas e neste caso o Concello escolleu estas bolas hinchables. Bueno, chegou a hora da verdade xa, despois de ter as bolas cheas, imos colgalas donde hai que colgalas. Brazo. Isto é, vale, un brazo. Outro. Xa me sinto seguro, vou me tirar contra un coche agora, espera. Agora xa non me pasa nada. Hai que manejalo. Cuidado, Menos mal que puxe un arnés, Dille que salgan de baixo que están sin casco. É un traballo laborioso, pero é a costume. Ostras, vale, e así 40 bolas. Pois así 40 bolas. Vale, traballeira, Que tal, concelleira? Que tal o fixen? Moi ben, Sí. moi ben. Temos que falar ca empresa instaladora a ver si... A ver si me contrata, te contrata. Que buscades con estas bolas? Estas bolas representan o Nadal, representan, que eso, creo que sea a champaña, Sí, non? É Eu creo como as burbullas Freixenet. Hola, boas. ¿Cómo está quedando? ¿Está quedando ben? Chapó, Chapó. un 10. Altura? Altura. E o bocadillo? O bocadillo moito mellor. Muy bonito, ainda está sin acabar, pero muy bonitos. Sabes quen as instalou? No. Sí? Si precisas que che vaya a limpar un atubaxo, un canalón ou algo, Ai, sí? avisa, que eu Vale. xa teño dominado o Treveño. Donde aviso a Televisión de Galicia. Efectivamente, ese número. Cantas vilas galegas iluminades? 35 concellos en Galicia. 35 concellos. Sí, Empresa familiar, das de toda a vida. correcto. Empezou o noso pai e nosa nai e agora estamos meu irmán e eu. Estou pensando xa en deixar o audiovisual e xa dedicarme a instalar luces de Nadal. O Nadal dá algo de alegría, non? Moita alegría. Nos últimos anos en Padrón estamos poñendo unha cantidade de luces bastante importante e a xente, a verdade, que está mostrando moita alegría. Están moi contentos. De que o bocadillo? De que? De xamón. Claro, de xamón, nada, pois que aproveite,